E cada vez son máis os consumidores que preguntan polas garantías de que o leite que mercan é realmente sostible. O selo 100% galego acredita a orixe e a calidade, pero ante as protestas dos gandeiros, a xente quere saber se o prezo que paga é proporcional ao que recibe o produtor. Mañá de sábado na Praza de Abastos. Achegámonos á máquina expendedora de leite cru. O prezo é d'1 € por litro, pero os consumidores din que vale o que custa. Eu prefiero de aquí. Ainda que coste máis. Tomo menos e vivimos todos, non? En calquera superficie, en calquera tienda que vesas un leite a 50 céntimos ou a veces a 45, eso para mí non é leite, Para mí non é leite. Conciencia ante todo. La leche que está no es mala, la que está en los supermercados, por supuesto que no, pero esta es leche pura, directa. O sea, debe ser pagada bien. A maioría está concienciada en comprar leite galego, pero atopan dificultades para saber se as marcas que mercan respetan a sustentabilidade, porque o selo 100% galega só garante orixe e calidade. Non podemos afirmar e non debemos caer na confusión e que se garanta e que ese selo garanta que realmente detrás se agochan contratos dignos, contratos estables ou prezos que garantan a supervivencia das explotacións gandeiras galegas, porque isto non é certo. Desde a Unión de Consumidores din que a situación destes días debería favorecer que o selo inclúa novas garantías. E agora que hai vontade por parte do sector da distribución e por parte do sector da industria para ofrecer unhas condicións máis ventaxosas e que favorezan a continuidade do funcionamento da actividade das explotacións, sería, repito, unha boa ferramenta para incluir estes compromisos e, por suposto, compromisos que se vixíen e que se cumplan e que, no seu caso, deriven nas correspondentes sancións que, como mínimo, deberían ser a prohibición de utilización deses distintivos. Unha proposta na que insisten os consumidores para saber realmente o que mercan.